Chámame Joaquina Sieira Abalo e son do Cabo da Cruz. Os que me coñecen chamanme Fina. Vou facer un lixeiro resume da miña vida. O primeiro que lembro é de cando eu tiña 3 ou 4 anos. Meu pai era mariñeiro e tiña un barco que andaba a vela e a remos. Con el andaban 3 ou 4 mariñeiros máis. Eu oíos dicir que ían a pescar abaixo, que se referían a sair a fora da ría. E os domingos reuníanse na nosa casa para faceren os quiñóns dos cartos que xuntaban. Eu sempre andaba polo medio porque ás veces dábame algún patacón que lle sobraba das contas. Cando xa fun un pouco máis grande, trasladámonos a vivir ao Chazo porque meu pai puxose a traballar nas bateas. Pouco despois morreu miña nai, cando eu tiña 14 anos, e volvemos outra vez para o Cabo da Cruz. Cando tiña 19 anos, caseime con un veciño do mesmo pobo, que tamén era mariñeiro. Daquela iba a Terra Nova a pescar bacalao. Tivemos 2 fillas, tiven que facer de nai e de pai, porque daquela botaba a 7 ou 8 meses sin vir a casa. Eu dedicábame a coidar as fillas e máis cosía na casa para unha fábrica textil. Uns anos máis tarde, o meu home, o dono da empresa, propúxolle se quería quedar na Argentina para fazer redes para os barcos. E o meu home aceptoulle. El sempre me decía que era un porto moi bonito ao sur de Bos Aires. Desa vez viña máis a miúdo á casa. Sempre me estaba dicindo que me fora con el, pero as nosas fillas non querían ir porque xa eran algo grandes e eu nas quería obrigar. Pero un día que veu de vacacións, despois de 6 anos de estar el solo alá, queixábase do estómago, que dicía que era das comidas que as facían con moitas especies. Bueno, de esa decidíme a ir con el, porque as fillas xa eran maiores de idade e animáronme para que fora. Eu daquela xa tiña 42 anos, pero como tío cantar, levaba o corazón partido. Foron 10 anos os que pasei alá, inda que viñamos 2 veces ao ano á casa. Eu de aquí sempre ia co bolso cheo de cintas de música galega. Poñíaas cando estaba facendo a limpeza ou a comida. Quería cantar con elas, pero as vaguas afogábanme. O sitio onde estábamos era na rexión da Patagonia. Ao porto chamanlle Porto Madryn. Cando era primavera, aquela baía enchíase de ballenas. Dicían que se refuxaban ali para facer o amor. As mañáns despertaban os seus sonidos. Eu abrir as ventás xa as vía saltando con aquelas rabos enormes. O meu home colleu a xubilación aos 55 anos. Eu tiña 52, agora teño 64. E planto as miñas verduras, as miñas patacas, fago encaixe de bolillos e vou a clases de informática. E se algún pesar me queda neste mundo é non haber tido as facilidades que teñen os rapaces de agora para estudar.